Son 800 nenos e nenas de Vilanova unidos por unha boa causa, reivindicar un mundo en paz. Para iso, todos xuntos organizaron un baile no que tanto os máis pequechos como os máis maiores demostraron o seu talento. Nesta ocasión, a música servirlles de excusa para demandar un mundo libre de guerras, conflitos e violencias. Os propios nenos, a través dun manifesto, recoñecen que conseguir a paz no mundo non é tarefa doada, se cadra unha utopía que só se poderá lograr se todos facemos o esforzo. Sabemos que é complexo, pero tamén sabemos que se todos poñemos algo da nosa parte, podémolo conseguir. Cada ano que pasa, podemos percibir que a violencia no mundo non desaparece e ás veces danos a sensación de que vaya en aumento. Guerras, exiliados, conflitos religiosos, racismo, violencia de xénero, recorte de liberdade. E que conseguir a paz tamén nos toca moi de preto, porque a paz non é só resolver guerras ou conflitos internacionais. A paz lograse tamén no colexio, unha casa, respectando a integridade de todas e cada unha das persoas. Este ano, os rapaces quixeron facer unha mención especial á lacrada violencia machista. Na actualidade, a violencia machista é unha lacra que podemos atopar na sociedade. Debemos actuar ante este tipo de violencia e facer que a educación sexa a mellor solución para erradicar. Como xa fixeran o ano pasado, neste curso os rapaces volveron facer unha recollida solidaria de alimentos. Este ano todo o recadado foi para a ONG Amigos de Galicia. Como o curso pasado, fixemos unha recollida de alimentos que este ano entregaremos a Amigos de Galicia. Unha ONG que está a facer unha gran obra social. E dende o colectivo agradecen o xesto xeneroso dos rapaces. Todo isto irá destinado ás familias que atendemos na comarca do Salnés. Agora mesmo estamos atendendo 685 persoas que se atopan nunha situación económica complicada. Os rapaces tamén participaron nunha carreira na que o importante non foi gañar, senón compartir a experiencia con todos os colexios de Vilanova e pasalo ben. Para culminar esta xornada de moita diversión e sobre todo de moitas reivindicacións, os nenos deixaron en liberdade unhas pombas, o símbolo por excelencia da paz que hoxe tamén sobrevoa a localidade.